Bueno, moi boas tardes. En primeiro lugar, os agradecementos ao Consello da Cultura Galega, a sección de Patrimonio, por terme convidado a este coloquio sobre vías e a todo o público asistente, que é bastante, porque hoxe, pois, co diazo que tocou, pois casi era mellor estar facendo un trozo de algunha destas vías en vez de estar aquí pola tarde. Bueno, ou mellor non, porque se está bastante mellor aquí, máis fresquiño, que non co calor que hai afora. Bueno, entrando xa directamente en materia, o que se me pediu a min é falar desa interpretación xeral da rede viaria romana do noroeste peninsular a partir das consideraciones esencialmente de hábitat. No programa PON dos aglomerados secundarios, aí cambiei un tanto a denominación poñendo todo tipo de núcleos agrupados, incluindo os núcleos primarios, por lo tanto as cidades, e os que son esas cousas intermedias entre cidade e aldea que son o que se mete en ese fondo de saco que son os aglomerados secundarios. Vamos a polo tanto, o que eu pretendo facer aquí é pois esa proposta moi xeral, moi integradora da interpretación a nivel global do sistema viario da Galicia e baseada esencialmente en eso, en argumentos de hábitat, ou sexa, na identificación, categorización dos diversos núcleos agrupados, polo tanto, cidades e, como decía, aglomerados secundarios existentes en esa zona. Este non é un traballo novo, este é un traballo que se deriva esencialmente da miña tese de doutoramento, que foi dedicada precisamente a estes temas de hábitat e que indirectamente implicou algunhas consecuencias que eu creo que son relevantes con respecto ao sistema viario e con respecto ao conxunto do territorio. Aí tedes pois a publicación da miña tese en 2002 e, bueno, citados aí algúns outros artigos, algúns máis específicos sobre as vías, como ese de Revista de Guimaraes, sobre a zona da provincia de Ourense, bueno, mellor dito, o sector galego oriental do convento bracarense, bueno, ou outros tamén sobre o convento bracarense. Por lo tanto, digamos, os traballos foron realizados, pois, digamos, esencialmente na primeira metade da década dos 2000s. O obxectivo, como ben decía, é baseado nos argumentos de hábitat e o que se intenta é facer esa comprensión e explicación global do sistema viario, pois no que respecta a eses elementos que tedes aí marcados en negriña, pois con respecto á súa implantación, a súa funcionalidade, a súa cronoloxía e especialmente ao tema da xerarquización, que quizáis donde ou podo decir algunha cousa máis ou algunha cousa máis interesante. E por que ten importancia esta perspectiva de partir da análise do hábitat dos aglomerados como elemento básico para coñecer, comprender, explicar o sistema viario? Pois eso é ben basado en eses dous puntos, bueno, que están aí nos dous primeiros parágrafos e nos dous segundos parágrafos, que son os presupostos polos cales, bueno, se pode entender de por que é importante esta análise de hábitat. O primeiro é que o sistema viario romano se caracteriza polas comunicacións concebidas a longa distancia. Quizáis sexa unha das cousas, no fondo, a civilización romana é un imperio, e, polo tanto, é a que ocupa todo o Mediterráneo, e as comunicacións se conciben sempre como comunicacións a longa distancia, evidentemente, entre dous puntos que son fixos, e, polo tanto, para abordar os sistemas de comunicacións, o primeiro que tenemos que ver é cales son eses puntos importantes fixos para saber despois cales por donde deberían pasar as vías que os comunican. Por tanto, é importante determinar cales son eses lugares que a vía pretende enlazar e eso nos axudará a discernir o seu percorrido xeral, non quizáis o percurso en concreto, pero sí o seu sentido xeral e, digamos, o que poñe aí o seu sentido, parece isto moi galego, o sentidiño, ou sexa, as razóns que explican o de por que ten que existir unha vía e dunha determinada categoría en ese determinado sector que une eses dous puntos. Evidentemente, esos puntos fixos que se comunican a longa distancia son sempre, evidentemente, núcleos agrupados principais, polo tanto, cidades
ou en algún caso aglomerados secundarios, que evidentemente funcionan como lugares de paso e, ou mellor dito, sobre todo como lugares de orixe e destino da vía. Isto por un lado, que as comunicacións son concebidas sempre a longa distancia entre eses dous puntos que se pretende comunicar e que eses dous puntos son normalmente cidades ou aglomerados importantes. Segundo, que esas comunicacións a longa distancia forman parte de unha rede, que é outra das características propias do sistema e que ten que ver, como antes decía, que o sistema, que a civilización romana forma parte dun imperio, está concebida a nivel global, ¿no? Con aplicación despois nas diversas provincias, pero, digamos, concebida a nivel global. Por lo tanto, esa rede de comunicacións está concebida globalmente e funciona como un todo estructurado e, sobre todo, internamente xerarquizado, integrado por unha serie de categorías de vías que están coordinadas entre sí. Isto, como ben anunciou de Durán hai pouco, pois foron as cousas que empleo varias veces o tema xerarquía e o tema hábitat poboamento, pois, bueno, estou intentando explicarlo aquí un pouco máis en detalle. De feito, as propias fontes clásicas, as fontes escritas, xa distinguen normalmente con unha base ou con uns criterios estrictamente administrativos e, sobre todo, estrictamente xurídicos, pois as tres categorías clásicas, digamos, de vías, que son as que tedes aí, as vías pública, as vías biquinales e as vías privata, non? As vías públicas son aquelas construídas sobre terreno público e a instancias construídas e mantidas a instancias do Estado. O Estado pode ser o exército, pode ser a administración dunha provincia, pode ser unha cidade importante, de aí esas vías que dentro das públicas poden ser consulares, poden ser praetorias, poden ser militares, etc. Por lo tanto, son vías oficiais, vías estatais, son as o equivalente actualmente, vamos a decirlo así, o sistema de autopistas, ¿no? Con un sistema que, evidentemente, a nivel xeral do imperio, un sistema que é radial, ¿no? Todo o mundo sabe que todos os camiños levan a Roma, e máis en época clásica, ¿no? E é porque funciona como epicentro, ¿no? E despois ese esquema radial, pois, normalmente se repite nas diversas provincias coas capitais, digamos, de cada unha desas provincias. As vías biquinales son aquelas, tamén son vías estatais ou oficiais, pero están feitas sobre e mantidas normalmente polas propias cidades, polo tanto, ou polos pequenos núcleos. De feito, ven vía biquinales, ven de vicus, ven de onde ven veciño, dos veciños dos diversos lugares, pero en principio tamén son vías públicas e, polo tanto, oficiales. E, por último, están as vías privatas, que son, evidentemente, sobre terrenos privados e construídas igualmente por los propietarios privados, para comunicar. Hai vía agraria, vía rústica, vía doméstica, que son os camiños para chegar ás vilas e para chegar ás diversas aldeas. Esta tríplice categoría xurídica, no fondo, o que está, digamos, revelando é que, en realidade, a categoría en nivel de importancia das vías o que depende máis ben da categoría ou relevancia dos puntos que pretenden comunicar. Destaco aí esa última fase a xerarquía de asentamentos, polo tanto, deses puntos que pretende é o que nos pode axudar e nos debería guiar a hora de discernir a esa categoría ou facer esa categoría real, vamos a decirlo así, da importancia das vías. Xerarquía de asentamentos implica necesariamente xerarquía de camiños. Bueno, con base en estes dous supostos, a comunicación a longa distancia entre dous puntos e que é unha rede internamente estructurada e internamente xerarquizada, pois o que fixemos na nosa tese de doutoramento foi, entre outras cousas, pois facer esa clasificación xerárquica dos núcleos agrupados existentes romanos na Galicia e, como vos decía despois, a partir de aí, pois eso trouxo, o traballo en sí non era estrictamente viario, pero tivo esas consecuencias viarias, porque ao facer esa clasificación xerárquica, pois, indirectamente se conseguiu ou se fixo unha proposta igualmente de clasificación xerárquica das vías do noroeste peninsular. Respecto ao primeiro, que está aí, non me vou estender demasiado porque, claro, evidentemente é unha tese, sería un pouco extenso demais,
pero simplificando, cando un fai estas categorías, obviamente ten que simplificar, porque senón sería bastante complicado, pois se poden distinguir ao menos eses dous niveles, o dos núcleos primarios ou cidades, e dos núcleos secundarios ou aglomerados secundarios, ou, bueno, como se queira chamar, xa digo, se se emplean os termos latinos, sería vicus, e no outro serían, bueno, civitas ou urbs ou outro. Ben, o importante é que dentro dos, aplicado directamente a Galaecia, dentro da Galaecia, e máis concretamente de Galicia, da Galicia administrativa actual, dentro dos núcleos urbanos podemos distinguir ao menos eses tres niveis. O primeiro lugar, o das grandes capitais administrativas, grandes no ámbito de Galicia, comparado con Tárraco ou con outras grandes cidades italianas, pois sería bastante pequena, pero non a nivel do noroeste. Que son, evidentemente, os tres grandes polos, Braga, Lugo e Astorga, son cidades propiamente ditas, coas características físicas dunha cidade, coa súa muralla, co seu foro, coa súa normalmente sanción xurídica, son municipios ou outro tipo de categoría, e funcionan, a parte de capitales da súa propia Civitas, pois, por exemplo, Lugo do antiga Populus dos Copori, ou Astorga dos Amaki, a parte de eso, funcionan como capitais indirectas de todo o conxunto provincial, como sabedes, pois, os tres famosos conventos, o bracarense, o asturicense e o lucense, no cal está dividido o que será posteriormente a provincia de Galaica. Sobre ese primer nivel, que como vemos é bastante reducido, son tres nodos, son tres núcleos, podemos establecer dentro dos núcleos urbanos outra segunda categoría que eu denomino as capitais regionais, das cales pois, o mellor exemplo é o caso de Chaves, e en menor medida pois, poden ser Tú, Iria ou Xixón, que son aquelas que tamén son núcleos urbanos como tal, ben definidos como tal a nivel urbanístico, é dicir, coas súas características propias dunha cidade, de tamaño un pouco máis pequeno que as primeiras, e que, aparte de ser capital da Civitas propia, funcionan como capitais regionais, digamos, como xefatura indirecta de outras civitates, menores que están a súa volta. Por último, estaría ao nivel das capitais, e poño aí oficiais de Civitas, que son aquelas que solamente son igualmente cidades autónomas e independentes, imago urbis, como todas as cidades, no seu nivel son, en realidade, a transposición da cidade de Roma nos diversos territorios e nas diversas escalas, das cales cito hai unha que é moi ben conocida a nivel arqueolóxico e que non ten esa condición de capital regional ou de capital administrativa, que é o caso de Tongóbriga, en Freixo, Marco de Canaveses, no norte de Portugal, pois descuberta pois, desde os anos 90, bueno, e publicada, e é un dos mellores exemplos para ver o que sería unha pequena cidade provincial romana aquí no noroeste. Este último nivel de capitais oficiais de Civitas, en realidade, aínda que están aí en unhas tablas que parecen compartimentos estancos, obviamente non o son, pois este nivel de aquí, en parte está solapado ou confundido con este de aquí, que sería o primeiro dos aglomerados secundarios. Os aglomerados secundarios entende aqueles lugares que, sendo núcleos agrupados, por algunha razón non merecen ou non chegan a ter a categoría xurídica de cidade. O cal non quere decir que a veces non cumplan as funcións das inexistentes ou das poucas cidades. De feito, unha das cousas que caracteriza a Galaecia é que os núcleos urbanos son unha malla moi reducida, moi poucas, as capitais administrativas son 3, as capitais regionais podían ser 5 ou 6, non máis, e estas das clásicas tampouco hai moitas, sin embargo, hai moitos núcleos que son formalmente aglomerados secundarios, o sea, non teñen murallas, non teñen foros, non teñen, digamos, a estructura característica propia das cidades, non están programadas, teñen crecemento espontáneo, progresivo, etc., pero que, sin embargo, están funcionando como capitais, por eso poño aí oficiosas, se non de iure, si de facto, das civitates. Por tanto, en este sentido me gusta moito, sempre dito aquí a definición de vicus. A vicus se entende normalmente como se identifica como se fora unha aldea, unha pequena aldea. E vicus ten moito máis que ver no mundo romano con unha pequena cidade, máis con un mundo urbano, que propiamente con unha aldea.
Isidoro de Sevilla, nas súas famosas etimologías, define vicus como o que está vice civitatis, ou seja, o que está por debaixo da cidade. Non? Un vicepresidente non é o presidente, pero é aquel que pode sustituir o presidente cando o presidente non está. Pois, dito así, hai moitos destes aglomerados secundarios na Galaecia, que son moi abundantes, que non son propiamente capitais de cívitas, pero como estas non existen ou non as hai, ou son moi poucas, pois funcionan como vicecidades, o sea, que cumplen ese rol. Bueno, aí tedes citado algunhas delas que entrarían en esa categoría, Berín, Xinzo, Bande, Ourense, Caldas, bueno, se poden poñer bastantes máis. Brigantium é quizáis o elemento máis característico. En ese sentido, dado que estas son moi abundantes, estas capitais oficiosas, estes aglomerados secundarios que poden desempeñar como cidades, os vici propiamente dependentes, e cando digo vici dependentes, quero dicir que son aglomerados que poden ser máis grandes ou máis pequenos, pero que non teñen autonomía política ou administrativa, sino que dependen, están asignados a outra capital administrativa maior. Non? En realidade son bastante poucos. Por qué? Porque os outros, casi todos, en algún momento, asumiron funcións de capitalidade política. E normalmente están reducidos ás zonas máis romanizadas e normalmente, pois, ás veces a moi pequenos sitios que funcionan prácticamente como núcleos propiamente viarios, o que chaman as mansiones ou mutaciones, se empregamos a terminoloxía, como poden ser Pontevedra, Santiago, bueno, Carballo ou algúns máis. Bueno, e por último están as aldeas agropecuarias, que se poden chamar vilae, como sabe, que son as casas de campo de orixe propiamente romano, ou castela, que son os antigos castros que, como ben sabedes, ainda que moitos se abandonan, outros moitos continúan en época romana funcionando como pequenas aldeas agropecuarias. Non? Digamos, sería o hábitat agrupado rural frente ás vilae, que son característicamente individuales. Individuales, quero dicir, posuídas por unha familia, aínda que, ao mellor, pode ser un palacio rural, ou seja, que sexa moi grande, con moito espacio para os serventes, traballadores, etc. máis grande, ou máis próximo que a unha aldea. Bueno, feito isto todo para explicar que a partir de aquí, e partindo de que a xerarquía dos asentamentos implica a xerarquía dos camiños, pois podemos establecer esta clasificación xerárquica das vías do noroeste peninsular en esta clasificación en vías oficiais primarias ou vías provinciais, oficiais secundarias ou regionais, as terciarias ou comarcais e as cuaternarias, si que se pode decir así, ou locais. Que están aquí, digamos, coas súas características, que vamos a velas en cada un dos grupos, ainda que volveremos a estes cuadros, porque evidentemente non vamos a ver todo, vamos a ver algúns exemplos ou elementos máis polémicos ou interesantes de cada un destes casos. O primeiro nivel sería, obviamente, o das vías oficiais primarias ou vías estatais, que hai denominado vías de tipo provincial, porque estamos a nivel da provincia, a nivel do que será posteriormente, desde Caracala, pois a provincia da Galaecia. Evidentemente, son vía pública, están construídas e mantidas polo Estado, ben sexan as instancias militares ou a administración provincial, e, como tal, están balizadas están dotadas de todos os servicios. Non é só construir, diseñar e construir a vía, sino que se dota de todos os servicios, que son o sistema de balizamento a través de miliarios e a dotación de un sistema de mansiones ou de mutaciones, que son, como ben sabes, a parte de parada e fonda para os viaxeiros, pois a sede do cursus públicos do Servicio Oficial de Correos, digamos, que ten sede en cada un destes sitios. Non? Bueno, e que sirve para outras cousas, sirve tamén para recaudar impostos, etc. Vamos, non é só a oficina de correos, sino que sirve para outras funcións. Estas vías son de entidade, como digo, provincial ou interprovincial, porque, ademais, están deseñadas, como tamén comentou, utilizando esa mesma palabra, están diseñadas desde unha perspectiva enxeñeril, o cal quere decir que se respetan, se intentan comunicar dous puntos a longa distancia, pero obviamente se teñen que ter en conta as vías de comunicación natural e, sobre todo, os puntos de paso obrigado. Se respetan determinadas pendentes, se vai a buscar o paso dos sitios das montañas polos portos adecuados, ou dos ríos polos vados adecuados, etc. Evidentemente, comunican as grandes capitais administrativas, Braga, Lugo e Astorga, entre sí e con outras capitais externas.
Normalmente este tipo de vías están casi todas contidas nos itinerarios, nas fontes itinerarias, especialmente no itinerario de Antonino, aínda que quero dicir que non están todas as que son, nin son todas as que están, o sea, que non hai que facer unha relación directa, está no itinerario de Antonino directamente igual á vía estatal primaria e as que non está non, porque en algúns casos coincide ou en outras fontes, vamos, que non é, as fontes itinerarias son de moi diversa índole, de algunhas eran guías de viaxeiros ou non sabemos moi ben para que foron creados, entón mezclan ás veces cousas moi moi dispares, vamos a decirlo así, desde camiños pequenos ata vías especialmente importantes. Bueno, cales son? Son esencialmente todas as vías de o que chamo aquí de acceso externo, quero dicir as que veñen a Galaecia desde as outras provincias, quero dicir esencialmente desde o sur, polo tanto desde a Lusitania, e desde o leste, polo tanto desde a Tarraconense, que son a vía Lisboa-Braga, que é a 16 do itinerario de Antonino, a Mérida-Astorga, a famosa vía da Plata, no? Que é igualmente ese eixo que ven desde a Bética ao norte, no? hasta Astorga e despois Xixón, e a vía que ven do leste, a de Tarragona-Astorga. As interiores, por lo tanto, dentro da provincia que serían a Braga-Astorga, que son a 17 e a 18, ou a vía nova, a vía a Braga-Lugo-Astorga, que é a famosa 19, e, por último, outra, que isto quizáis é o que vou falar un pouco máis, ao que eu denomino a vía directa Braga-Lugo, que é necesaria dentro desta concepción xerárquica e que normalmente é considerada apenas unha vía secundaria ou un camiño terciario. Eu creo que non, ainda que non está citado no itinerario de Antonino, sí que debería entrar en esta categoría. Ter a N nacional tanto, digamos, colocada. Bueno, vamos a ver un pouco antes, bueno, aquí está isto dito de modo gráfico, pois con diversos, en este de aquí, que elaborado na Unidade de Arqueoloxía da Universidade do Miño, pois se ven esas vías exteriores, a 16 que baixa aquí a Braga, comunicar con Lisboa e a Lusitania, a vía da Plata, que está que baixa da Astorga para aquí hasta Mérida, a vía que comunica con Tarraco, que esta que sale, e as interiores son, aquí estaría Braga, son a 17, que esta de aquí, a 18, que esta de aquí, a 19, que está de aquí, e a vía directa Braga-Lugo, que sería esta que temos aquí, bueno, que se poden ver aquí en este outro mapa, que sí que da miña tese, ainda que falta, está solo restringido a Galicia, e falta a parte do portuguesa e asturiana do que sería a antiga Galicia. Bueno, que é o que podemos comentar destas vías estatais primarias? Bueno, das vías 17, 18 e 19 non vou a comentar nada, non porque non sexan importantes, nin moito menos, sino porque, bueno, son quizáis das máis estudadas, quizáis como destacar que son todas elas de cronoloxía antiga. Si antes decíamos que cronoloxía de asentamentos implica, ou xerarquía de asentamentos implica xerarquía de camiños, as tres capitais administrativas son de Fundación Augustia, como ben é sabido, algunhas máis antes e outras un pouco despois, polo tanto, o trazado das vías, polo menos o seu deseño xeral, as vías evidentemente non se construen de un día para outro, non? Se tarda un certo tempo, pero o seu diseño se fai xa no momento en que se crea, digamos, a propia capital, non? En ese sentido, estas tres vías teñen miliarios desde Augusto, é moi indicativo como os miliarios desde Augusto, os máis antigos van, sobre todo, nas proximidades das capitales, sobre todo de Braga, non? Quer decir que, evidentemente, a vía, por exemplo, a 19 ou a 17 se empeza a construir desde este núcleo e despois, canto máis se vayan alonxando, pois os miliarios non nos hai normalmente tan antigos, ata que chegamos ao punto de destino, sexa Lugo ou sexa Astorga, onde se volve a ocorrer o mesmo. Bueno, evidentemente, como digo, de inicios do século I, a excepción, obviamente, da Vía Nova, que, como o seu propio nome indica, e se fixo como unha alternativa á Vía 17, que a comunicaba, pois, como ben sabido, de época Flavia, construída na época de Tito, inaugurado ao redor do ano 80. Bueno, de aquí non vou a comentar nada máis, bueno, quizáis si insistir, como tamén fixo Durán, é de que con esa reclamación da Vía 18 como posible patrimonio da humanidade, que realmente a Galaecia, quizáis sexa unha cousa que haxa que marcala aquí, a Galaecia
é unha das provincias, se non é a provincia que ten maior concentración de miliarios de todo o imperio. Con diferencia, con diferencia. Eu tiña aquí os datos, bueno, agora non os busco, pero fago así de memoria, ainda que mellor. O conxunto da Galicia ten cerca de 400 miliarios. Por ter unha idea, en Italia, en toda Italia, e pensado agora na Vía Appia, na Vía Flaminia, en toda Italia hai alrededor de 600. O sea, estamos casi rodando digamos, como o centro do mundo, como o centro do imperio. E dentro desta gran concentración de miliarios, que implica unha gran... Pode haber outras razóns, pero a nivel xeral implica que en Galicia o sistema de romanización prestou un especial interese ao deseño e execución do sistema viario. Quizáis non tanto en crear novas cidades, non hai colonias, non hai grandes cidades, pero sí, sin embargo, se intentou organizar e artellar moi ben o territorio mediante un complexo e ben diseñado entramado viario. Pois ben, a Vía 18 ten casi casi 300 miliarios, o sea, é sin dúbida a vía que ten maior concentración de miliarios de todo o imperio, e ademais aquí sí que por goleada, vamos a decirlo así. En ese sentido, é unha cousa a ter en conta, que o patrimonio da humanidade supón que reflexa aquelas obras que son indicativas, digamos, do desenvolvemento, digamos, como obras do xenio humano ou da creación humana e que representan a toda a humanidade. A Vía 18 quizáis o mellor exemplo que se pode buscar en todo o imperio de deseño enxeñeril, etcétera, de unha vía romana. Bueno, me estou pasando xa moito de tempo, entón vamos ir un pouco máis rápido. Sobre as vías estatais primarias, quizáis iba a comentar algúns pequenos problemas, vamos a decirlo así, o sea, non as partes máis coñecidas e máis obvias e evidentes. Por exemplo, na Vía 19, que o trazado é ben coñecido a través da depresión meridiana, superando, digamos, bueno, antigas teorías, bueno, que teñen que ver sobre todo en relación entre a Vía 19 e a Vía 20, polo menos ata Iria. O principal problema é a partir de Iria a ligazón con Lugo, que non está, poño aquí, aínda ben resolta, hai teorías ao respecto. Eu, no seu momento, propuxen un percurso primitivo polo Val de Ulla, que sería esta línea aquí que está balizada por 2 miliarios, que son o miliario de Aixón, aquí cerca de Santiago, de Gándara, e o miliario de Retorta, cerca de Lugo, que son os dous únicos miliarios de Calígula que existen na Vía 19, e Calígula é un dos máis antigos, pero que debeu ser un trazado que se trazou no seu momento, pero que non tivo éxito. De feito, en todo este lugar non hai ningún aglomerado, non hai, digamos, ningún núcleo importante que poda rastrear que tivera xenerado o paso da vía. Sin embargo, sí que está un trazado moito mellor conocido e que son, sin duda, o que poño aí, o que se foi consolidado, non sei desde cando, quizáis o mellor xa desde época Flavia, que é o trazado por Santiago e despois por Ponte Puñide, bueno, Santiso, etc. Pasa cerca de Cidadela, do campamento de Cidadela a Lugo. Por Santiago, Boimorto e Friol. Bueno, decía que destas de aquí, que me interesaba destacar que como vía estatal primaria había directa Braga-Lugo por Ourense, que sería esta de aquí, que bueno, Braga estaría aquí máis ou menos onde estou marcando, pois de Braga é un trazado común coa vía 18 e desde Bande pasa por Ourense e continúa, digamos, para Lugo. Como decía, habitualmente considerada secundaria, porque non aparece citada en ningunha fonte itineraria, e porque se considera que o seu sentido é comunicar o núcleo de Bande co núcleo de Ourense, o sea, dous núcleos, dous aglomerados secundarios, e, polo tanto, pois, se comunicar eses dous, pois, sería, pois, polo menos, estatal, secundario, incluso terciaria. Pero a realidade é que, se nos fixamos entre Braga, Lugo e Astorga, a comunicación entre Braga e Lugo, as únicas vías posibles son a 19, que é dar este gran rodeo, e non hai ningunha comunicación directa. Porque a outra, evidentemente, non vamos ir por Astorga, que sería ainda bastante máis morta. Por lo tanto, hai unha necesidade perentoria de comunicación directa Braga-Lugo, evitando o rodeo que suponga 19,
E esta vía, entre o tramo entre Bande e Lugo, está balizado por unha boa cantidad de miliarios, son 17, os máis antigos de Caracala, e importantes obras de fábrica, entre elas a ponte romana de Ourense, que independentemente da cronoloxía e de que se chegou a ser acabada ou non, ou se que só quedou en un proxecto, etc., etc., unha obra dese calibre non se explica, é un ponte realmente das máis monumentales, digamos, en tamaño, etc., non se explica se non é polo paso dunha vía dunha especial relevancia. Polo tanto, supoño que a data de construcción é antiga, igual que as outras, de época Xulio-Claudia, coetánea das cidades que comunica, o cal implica supoñer que o treito de Braga-Bande que xa era operativo antes da construcción da vía nova, o cal, en certo modo, é herético, porque o que se conoce da vía é estrictamente dese momento da construcción desde Vespasiano en adiante, Vespasiano Tito, pero, sin embargo, hai algúns indicios que sí que o poden indicar. Por exemplo, ese miliario que está intermedio de Borralleiro Cabril, que é de Tiberio, que está intermedio, está no Llerés, supón que é unha vía intermedia entre... Pois gracias pola táchora. Non podo tachar ora yo. É probable, sí. É unha 17. Bueno, entón é... Bueno. Sí, sí, por iso teño aí. Alarcao. Vale, de Coimbra, non? Isto de feito... Pois isto de feito está tomado de Alarcao. Eu cando estaba, bueno, como estuve de bolseiro en Portugal moito tempo e con Alarcao utilizaba moito os seus datos, bueno, e quedou. Bueno, en todo caso, aínda que ese argumento non sexa válido, sí que os outros poden ser indicativos da existencia desa vía previa do polo cal se traza a 18 en ese trozo. Poño aí que hai na 18 tamén hai diversas mensuraciones do tamaño da milla, e precisamente un deles é en ese tramo, e quizáis eso tamén corresponda con cuestións cronolóxicas. Das vías oficiais secundarias, volvo para atrás aí son igualmente vía pública, responsabilidade das autoridades cidadás, contan con miliarios, mansións e obras de fábrica, comunicación regional a longa e media distancia, unindo capitais regionais, capitais de quíbitas e enlazando as capitais administrativas. Poden aparecer ou non citadas nas fontes lineares e vou falar realmente das dúas, da controvertida vía 20 e dunha vía transversal que normalmente se considera terciaria, que pode ser a vía Chaves ou Ourense, e poña iría con interrogacións porque en algún momento hai unha comunicación, digamos, polo interior e unha comunicación pola costa, pero faltan as vías en algún momento de ligazón entre ambas partes. Bueno, aquí está a vía Perloca Marítima, non vamos a comentar desde o mapa famoso de María del Dulce nombre Estefanía, donde se creou esta confusión, donde facía a vía 19 e a vía 20 como paralelas, unha pola depresión meridiana e outra, e que, bueno, que actualmente está bastante superada, pero este mapa durante moitos anos pois foi o que marcou, digamos, o plano oficial da rede viaria terrestre, basada exclusivamente en un bo exemplo de traballo libresco, basado exclusivamente nas fontes escritas nos itinerarios, pero sin ningún tipo de perspectiva enxeñeril, nin perspectiva arqueolóxica, nin traballo de campo. Vía 19, sin dúbida, con este traballo de Antonio de la Peña, vai pola depresión meridiana, coas, bueno, bastante ben identificadas ata Iria.
No caso da 20, o que, bueno, para ir un pouco rápido, eu creo que, como dicen os propios itinerarios, parte de Aquiscalenis, de Caldas de Reis, e, como dicen os itinerarios, o seu percurso xeral é Latusenso pola costa norte ata cal é o seu obxectivo, cal é, digamos, a súa finalidade. A súa finalidade é comunicar a costa occidental con Brigantium e despois, posteriormente, con Lugo. Si non Brigantium, un núcleo, un aglomerado secundario, pero dunha importancia vital por ser un porto e, bueno, un porto de altura, bueno, con funcións comerciais e, bueno, e está a Torre de Hércules, o sea, o feito de que se construa un faro, pois implica que o Estado ten un especial interese en ese enclave, que de outro modo non estaría comunicada por ningunha, digamos, vía oficial primaria ou secundaria. Bueno, o trazado non vamos ahora desde Aquiscalenis a Sobrenolla, onde sitúa a estación de Barro, despois o núcleo de Brandomil, que estaría Brandomil, Carballo, e despois aquí o enlace con Coruña. Está balizada por miliarios e por, sobre todo, unha serie de aglomerados que son clarísimamente viarios. O caso máis claro é o de Brandomil, que é un bo exemplo de que non funciona como capital de Quívitas, pero un asentamento moi romano, un ambiente, vamos a decirlo así, moi indígena, moi marcadamente romano e moi marcadamente administrativo, digamos, e que está en ese cruzamento de vías. Carballo, polos baños antigos de Carballo, é unha estación termal tamén asociada ao paso da vía. Bueno, e que facendo un estudio das mansiones, pois, bueno, pois se pode deducir ese trazado. Outra das vías que decía oficiais secundarias é esta vía Chaves-Ourense-Iria, que sería esta de aquí de Chaves por Verín, Xinzo a Ourense, e despois a súa continuidade para a costa occidental, que é o que non sei moi ben, con ese sentido transversal sureste-noroeste, comunica Chaves con Lugo a través de Ourense e quizáis tamén coa costa occidental. Balizada por 20 miliarios, importantes aglomerados como poden ser Verín, Xinzo ou o propio Ourense. E unha cronoloxía que, aínda que os miliarios son bastante máis tardíos, o máis antigo é de Maximino e Máximo, pois baseada na cronoloxía de fundación e de crecemento deses propios aglomerados, que vamos a poñer de Flavio en adiante, pois desde finais do século I, pois tamén debería ser coetánea a esta. Bueno, por último, e xa me estou pasando demasiado, pois estaría o caso das vías terciarias comarcais, das cales cito algunhas que serían vedes aquí estas líneas desde Chaves, esta ou esta de aquí, que é chamada vía de, que son ligazóns alternativas con unha especie de atallos, vamos a decirlo así, para facer unha comunicación directa máis Chaves-Ourense e de Ourense a Lugo, evitando en algún caso o rodeo que supón o paso por Verín, ou en outros evitando o paso por Xinzo. Outras serían as que parten de Verín cara ao leste, cara a Sanabria ou cara a esta zona de aquí da Proba, que no mapa que puxo antes Durán pois tamén aparecía máis ou menos marcada. Bueno, e algunhas outras, estos son mapas de Rivas sobre esta mesma zona. Outra delas, por exemplo, destas vías terciarias a vía 18. A vía 18 non pasa por Xinzo, que é a capital máis importante, a capital dos Límiki, desa importante Quívitas, que está do outro lado da lagoa. Sin embargo, sí que hai unha vía que esta de aquí, que sale desde a Ponte Pedriña e que despois a altura volve a enlazar en Baños de Molgas, o que permitiría, como unha vía propiamente comarcal, terciaria, permitiría, digamos, ir por unha variante da vía 18 que vai polo outro lado da lagoa, comunica con Xinzo e permite enlazar con un lado ou outro. Bueno, e algunhas máis que van ao norte ou que non vou a entrar en elas. Está aquí o mapa de Colmenero, un dos últimos publicados en 2011, con estas vías que el considera oficiais, inda que aquí eu faría esa clasificación xerárquica de primarias, secundarias, terciarias e cuaternarias. As cuaternarias, obviamente, aquí non hai ningunha, porque todas as vilas e todos os castros habitados tiñen os seus camiños de acceso, o cal, en algún caso, poden ser empedrados, etc., ou non, pero, evidentemente, non son vías oficiais que se podan discernir facilmente.
Bueno, por último, como conclusións, simplemente destacar aí que indirectamente a importancia da identificación e caracterización dos núcleos antigos como medio para individualizar e xerarquizar as vías. Se conocemos de onde se parte e a onde se quere ir, pois poderemos saber por onde hai que buscar esas vías, cada unha dentro da súa categoría. E, en certo modo, esta proposta, o como poño aí, en certo modo, pois o que intentou é unha especie de algo de como poñer orde, ou se quere decir, poñer un pouco de lógica ou de sentidiño, como antes decía, pois nas veces ese confuso panorama do sistema viario romano, donde en algúns casos pois sempre se intentou buscar vías por doquier, por calquera lado onde hai unha calzada, onde hai unha parte, pero sin buscar o sentido xeral, non? Non quero dicir que esas non sean camiños antigos, pero non todos os camiños antigos son iguales. Non é o mismo unha autopista, unha autovía, que unha carretera comarcal, aínda que sexan todas de época romana. Para exemplificar isto, poño aquí un dos primeiros mapas viarios, que é o do sur de Ourense, o de Colmenero, publicado no ano 75, creo recordar, un dos primeiros, donde, pois, no sur de Ourense, pois, se daba esta inmensa maraña, digamos, de vías, ¿no? de camiños, ¿no? Donde hai por todos os lados, ¿no? E, digamos, donde un pouco que falta, ou que sobre o que aplicar eso é comprendelos e interpretalos pois desde esta nova perspectiva. E nada máis, e perdón pola excesiva demora desta exposición.